Justiniano. Ahora. Que quede toda a xente pensando hostia, que injusta foi a historia con Justiniano. A historia foi unha grandísima filla de puta. Filla de puta. Non hai non Justiniano primeiro. Co primeiro, ademais, sí. que me diste é co 14º, os que lle den polo cu. Pero co primeiro. Co primeiro non me lo toques. É máis, eu propoño que agora que no outono supoño que se celebrarán eleccións en Galicia, supoño que eu propoño que na papeleta veñan os partidos e abaixo pois unha casilla na que poña queres un programa para Justiniano na Galega xa? Sí. Ou non. Ou as letras galegas. As letras galegas, joder, porque son as letras galegas, tío, para Justiniano. 10 anos morto levos. Home. Escribiu a tomar por culo que escribiu en latín, joder, o latín é galego, joder. É noso. Ti vas a Santa Comba un sábado a 5 da mañá e... Hostia, xa te fala latín. Claro. E totus tus. Bueno, con Coca-Cola. Pois nada, que a xente que nos siga aí nas redes sociais, pero bueno, se están vendo isto xa nos siguen, entón tampouco, para que vou decir nada. Isto repetiremos os xoves que ven. Sí. Penso que sí, a xente. Gracias incluso aos que puxestes a páxina e marchastes pa cama igual. Venga. Venga, un saludo. Justiniano Dance. Justiniano Dance. Justiniano. Venga, chao chicos. No, la plaga no.